É que este non ten remedio. Ahora, pa remedios miña nai, que non é que se chame remedio, chámase María del Carmen. Como al 99,9% de las madres de súa edad. Eh? Sí, le digo miña nai que porque miña nai tiña na nosa casa non había nin aspirinas, nin clorocromo, nin agua oxigenadas, non había nada. Solamente cunha cousa que valía pa curar todo. Sabes como curaba todo miña nai? Aí está. Aguardiente vale pa todo, eh? Sí, aquí dúeche unha muela. Jarra de aguardiente. Doíache o estómago, chupito de aguardiente. Malestar general, medio litro de aguardiente. Que Juan, que tal a muela? Que muela? Xa está! Eh? Amais, valía, ademais, como diría un boticario, valía ademais de a tomar oral, va? De uso tópico. É dicir, pa facer fregas. Sí, ti chegabas mancado, tua nai tiña, miña nai, na entrada da casa había un recibidor, había hai un paragüero, a alarma, e pois tiña un florero de agua de flores de plástico para non ter que regar, solamente lle quito o polvo e tomamos saco. Está sempre bien. Ten unhas por un lado, outras por embaixo, arreando, xa está. E pois ten unha botella de aguardiente máis un trapo na entrada, que non é pos que veñan, non, era pa min, que viña de xarófono sempre mancado, e xa as tiña alí. Ah, eu chegaba a torcer un tobillo, ai mamá, como me doi o tobillo. Frase típica de madre cando a un neno lle doi algo. Eso é que estás medrando. Lo dicen todas, joder, eh? Mamá, que me doi unha orella. Eso que estás medrando. Mamá, dóime a nariz. Eso que estás medrando. Vas cun dedo nun ollo. Eso que estás medrando. Un dedo nun ollo non, cun dedo nun dedo. Vas tamén non de nada, ya, eh? Non era algo raro, era algo raro. Sí, pois ti chegas alí e mamá, torcí o tobillo, eso que estás medrando. Si no, torcino xogando ao fútbol, pisei un croio. E dixo, ai, aguardiente. Collía aguardiente, botaba no trapo, daba alí, ois, como nuevo. Ao día seguinte volvías outra vez, a rodilla aberta de lado a lado sangrando como un animal. Que ti necesitabas ali máis puntos que a España en Eurovisión. Xa te estaba esperando tua nai co trapo máis ca aguardiente. Onde te mancaches? Aquí. Viña tua nai botaba xa aguardiente ali, oiches. Mamá, que pica! Que che dicía tua nai, que tamén o din todas? Se pica é que está curando. Lo dicen todas, eh? Tienen todas el mismo manual. Di as rapazas. Sí, a miña tamén, a miña tamén, a miña tamén. Eh? Ao día seguinte volvías outra vez, déronche un balonazo nos concejales. Estaba tua nai esperándote cunha casillas na porta. Onde te mancaches? Onde te mancaches? E ti que dicías? Increíble, mamá, hoxe non me pasou nada. Había que zafar como poideras, eh? Cuidado. Ahora xa, ahora as nais de ahora xa evolucionaron, son madres del siglo XXI, ahora ya non utilizan el aguardiente. Por ali. Ah, bueno, el aguardiente que non falte nunca en casa, eh? Non pa curar, pero las gotitas, cuidado cas gotitas, eh? Meu abuelo foi outro día ao médico, iba mal, tomaba un ollo jodido, eh? Chegou ao médico e dixo, nah, vamos, se arregla con unas gotitas. Un pouco máis escarallo o ollo, eh? Así que cuidado, aguardiente val pa todo no, eh, pa todo no. Cuidado. Sí, no, ahora las madres de ahora no utilizan aguardiente. ¿Sabes o que utilizan as nais de agora? Una cosa mucho máis fina, eh? Máis bonita, máis guai, máis de ahora. As madres de ahora utilizan aloe vera. Conocedes esa planta con forma de casita de Bob Esponja, eh? La madre que la parió. Que vale pa todo. Tes unha queimadura, aloe vera, aloe vera. Tes un granito, aloe vera, aloe vera. Tes almorranas, ni se te ocurra. A última vez que tuve almorranas quixenas curar co aloe vera, puxen o cu. Como un pantalón de pana, a rayas. Rayas rojas e blancas, como jefe do Atlético de Madrid, eh? E as almorranas riéndose de min. Bueno, en realidad quen se ríe de min era a miña muller intentándome explicar que pa curar as almorranas co aloe vera hai que romperlle a folla.